Benvidos a unha nova sección de entrevistas de Atlántico TV. Hoxe imos a falar de música e para lo temos con nós a un compositor vigués, Brais González. Hola, benvido. Moi boas. Que bueno, que acaba de chegar de, bueno, pues de unha xira de unha obra moi especial, non? Sei que Dunha obra moi especial que estáse a restrear agora, cun novo concepto escénico, cun traballo tanto escenográfico como de iluminación moito máis profundo do que se fixo hai 2 anos. Vimos de estar traballando unhas semaniñas en Valencia, en terras valencianas en Gandía, coa escenógrafa, poñendo todo a punto. Restreouse ali e agora estamos rematando en Vigo unha xira galega nos días. Porque acompañaches o grupo de saxofóns, ¿no? Que o puxeron en marcha. Es complicado porque eles tocan actúan ao mesmo tempo. Como afecta isto ao compositor? Bueno, isto afectou dende o mesmo comezo da conceptualización da obra, porque esta é unha obra de encarga que fixeron os rapaces de Lítore hai 2 anos. Querían unha cousa moi específica, pero que tampouco tiñan moi clara. Eles querían facer algo con escena. Eles falaronme do termo ópera para saxofóns. E así chegou a encarga e eu dixen, ostra, a ver aquí vai haber que pensar algunhas cousas, non? Porque non hai referencias, non? Entón, bueno, case pasei moito tempo máis aló da escritura do libreto, claro, do guión e logo da parte musical, uns primeiros meses pensando, bueno, vale, agora con isto, que queren estes rapaces, que fago eu, non? E a idea final toma varias referencias, evidentemente, da ópera, tamén do teatro kabuki, do teatro no xaponés, para formar unha obra escénica onde eles que son un parto aprovechado, que valen para todo, tocan o saxofón, móvense por estea, hai moito movimento escénico, e declaman tamén, tamén hablan e tamén actúan en algúns intres da obra, sacan os saxofóns e están meramente teatro puro e duro. Ademais diso, pois eles mesmos fixeron como uns voiceovers, como unhas grabacións da súa propia voz, unha narración que se lanza mentre eles actúan. Entón, bueno, é un espectáculo moi concreto escénicamente, creo que moi original e que creo que está funcionando moi ben. Eu estou moi contento, pero bueno, foi ardua a labor, como che dicía, non, de conceptualizar como poñer eso que eles querían, traducilo en algo escénicamente que pudera funcionar. Ópera de saxofóns. Bueno, ópera como entendemos, é o que acabas de estear tamén outro traballo complicado, non? Sí, porque, bueno, isto sí que era ópera máis convencional, no sentido de que sí, había cantantes, había coro, había músicos, era unha ópera, pero dimoslle unha voltiña de rosca máis, porque esta ópera, Badlands, chamase unha ópera baseada nunha historia real que aconteceu en Shanghai en 1937, representámola no Vitruvia, no Café Vitruvia. Por que no Vitruvia? Porque quería facer unha obra, neste caso unha ópera, na que todo o espazo fora espazo escénico, é dicir, romper un pouco esa cuarta parede, romper esa dicotomía espacial que hai entre a platea do público e o escenario. Entón, todo sucedía en todos lados. Os que coñecedes un pouco o Vitruvia, sabedes que ten unha arquitectura algo complicada, pero que foi tamén ao mesmo tempo para a directora deste área, que hai moitísimas posibilidades aquí de facer cousas, non? Entón, o público estaba sentado nos seus sitios habituais e todo transcurría tamén entre o público. Evidentemente empregábamos tamén o escenario, pero todo estaba sucedendo ao mesmo tempo. Iso producía cousas máxicas, como que te sentaran un par de persoas do coro na mesa a botar unha partida de cartas contigo, ou ter os cantantes cantando o teu carón, non? Ter que estar, logo cando vía os vídeos do espectáculo, ter que estar xirando a cabeza todo o rato porque todo sucedía arredor da xente. Foi moi guai tamén, pero foi tamén un quebradeiro de cabeza grande a nivel escenográfico para conseguir como artellalo todo e que quedara unha cousa decente, unha cousa digna, pero estamos moi contentos tamén, tanto eu neste caso como compositor, como Yoli Lorenzo, que foi a escenógrafa. Quedamos moi contentos tamén coa recepción do público, porque por fortuna esgotamos entradas nos dous pases que se fixeron, e agora, despois do verán,
volveremos con máis pases porque quedou moita xente fora, estamos super agradecidos e moi contentos, así que seguiremos. É moi complicado para un compositor contemporáneo conseguir que se arriesguen a contactar, a encargar este tipo de obras que se saen un pouco, ¿no?, do cotidiano. Sí, e sobre todo eu síntome moi agradecido de seguir recibindo encargas, sobre todo cando veñen de de institucións ou de grupos máis pequenos, non? Como é o caso de Lítore. Bueno, esta obra fíxose cunha axuda do INAEM, evidentemente, pero son axudas pequenas e eles poñen moito da súa parte. O mesmo podo decir neste caso de Javier, do dono de Vitruvia, que apostou por facer algo que non se sabía nin que ia ser, porque non se podía explicar moito. Eu dixen, mira, Javier, quero facer algo, pero non sei. E a confianza da xente que ten que poñer a outra parte. Eu escribo, pero hai outras persoas, outros axentes implicados que teñen que poñer da súa parte, asumindo riscos, e que creo que son fundamentais tamén para que nos os creadores poidamos sacar o traballo adiante. Sen esa outra parte sería imposible. Así que síntome moi agradecido de ter a esa xente que aposta por estas tolemias así de vez en cando. Bueno, e vamos a pasar a outra faceta túa creativa, porque es que non paras, e ese Mudos, ¿no? Con Casper Beck, que agora empeza en agosto. Volvedes outra vez a musicalizar cine mudo. Efectivamente, cuarta edición xa do festival, que comezou así dun xeito como din agora os rapaces un pouco random, porque nos levábamos moitos anos facendo sesións na fundación, espalladas no tempo, ás veces facíamos unha ao comezo do verán, outro final, e dixemos, bueno, por que non compactamos, condensamos, como pode funcionar? Vai estar o público de Vigo aberto a tragarse 4 días ou 3 días de cinema mudo todos os días? Pouco a pouco foi funcionando. O ano pasado quedamos moi contentos porque foi un éxito absoluto, esgotando entradas case todos os días, e por suposto este ano volvemos outra vez tamén coas mesmas datas, son na última semana de agosto, do 26 ao 29, se non me fallan as contas, e aí estaremos. Por un lado, a min é que Sales é unha debilidade como espazo. É un tesouro aí no medio da cidade. É un tesouro absoluto que temos en Vigo. Ten moitísimas posibilidades para facer un montón de cousas, xa non só as películas, porque sempre intentamos que ademais das sesións que rematan o día coa musicalización en directo de pelis, este ano temos aparte creo que un programa moi potente con pelis para todo o mundo e moi distintas, como Metrópolis, imos facer O maquinista da General de Buster Keaton, logo unha rareza un pouco máis que se chama Tabú, que é unha peli tamén de Murnau, o mesmo director de Nosferatu, ambientada nos mares do sur na Polinesia. Pero iso complementase con escape rooms, que facemos temáticas sobre as películas. Neste caso imos facer unha escape room sobre Metrópolis, sobre a trama de Metrópolis. Hai distintas proxeccións pasando ao longo do xardín toda a tarde. Este ano facemos tamén un concerto para familias o sábado para mañá, nunha actividade na que os rapaces van poder incluso tocar connosco. O sea, moi ambicioso. Bueno, intentamos cada ano forzar os nosos límites un pouco máis. Somos un equipo pequeno porque non os mesmos dende Casper Beck somos os que facemos a produción do festival, pero bueno, sempre mentre a xente siga con ganas de marcha muda, neste caso nos seguiremos tamén porque é unha ledicia poder facelo. Bueno, antes me dabas unha noticia moi importante, non, relacionada con este boom que hai polo cine mudo, por recuperar películas antigas musicalizadas en directo. Sí, efectivamente hai un boom que se está notando moito estes anos, non o notamos moito porque levamos xa, coa tontería, levamos xa 12 anos con Casper facendo cousas, e os comezos foron algo máis complicados. Eu lembro que a miña nai decía, Brais, pero tú lo tienes claro. Porque os comezos foron complicados e non había tampouco cultura, nin aquí nin en Galicia, nin en España en xeral, de asistir ao que a xente pensaba que era unha rareza. Pouco a pouco iso foi cambiando e ademais agora estamos nunhas datas nas que se están cumplindo todos os anos, cúmprese o centenario dunha grande película. Este ano, por exemplo, é O maquinista da General, é o que ven será Metrópolis, foi Nosferatu antes, e, por lo tanto, agora, de repente, hai algo máis de interese. É fantástico porque iso fixo, por un lado, que
que xordan máis grupos tamén que están a musicalizar cinema mudo, eu alegrome moito, que creo que é bo para todos que haxa máis variedade, e que os festivais aposten por isto. Entón, bueno, para nós está se vendo moi incrementado tamén o volume de traballo que temos. Antes comentábache unha nova que para nós é moi importante, que este outubro estaremos en Pordenone, no Festival de Pordenone, que a xente soaralle a Chino. Pordenone é un pobo no norte de Italia, na rexión do Véneto, no que se celebra o que é o festival de cinema mudo máis importante do mundo, con moitísima diferencia, ademais, porque non hai moitos, é verdade, pero bueno, hai moito, pero Pordenone é un pouco como a referencia, é o sitio ao que todos os que nos dedicamos ao cinema mudo no mundo queremos ir. É moi complicado acceder, porque é un festival que traballa, digamos, non é un festival para ir a ver Nosferatu ou ir a ver Metrópolis, é un festival moi de nicho, onde, eu que sei, a Cinemateca de Estonia atopou uns rollos de película de non sei que, pois se leva aí, é dicir, é un festival que traballa sempre con filmotecas e con institucións, onde, aínda que soe raro, estréanse cousas de cinema mudo. En este caso, Filmoteca Española ven de restaurar unha serie de curtas españolas moi dos orixes, son como de 1898 a 1902, é dicir, son os comezos do cinema en España, e por fortuna encargáronme primeiro a min a composición para estas pezas, e a Kasperbeck ir en outubro a Pordenone a poñerlle música. Así que estamos pasados de revolucións completamente, moi contentos porque é unha oportunidade única. Bueno, supoño que é difícil non sentir que todos estes anos de traballo e de esforzo pagan a pena e ven ser recompensados nunha cousa así. Bueno, eso tamén é un halago para os vigueses en sí, porque vos sodes vigueses e, vamos, isto é extensible. Bueno, claro, isto é extensible para todos, e tamén o público vigués, que ao final é o que nos acolle no ano a ano, pois a nós tamén demostrounos todos estes anos que o agarimo que nos ten, vindo os concertos e gozando tamén connosco das pelis, así que creo que sí, que é unha delicia. Agardo que para todos, dende logo para nós é moitísimo, pero pues sí. Nada, Brais, moitísimas grazas por acompañarnos e compartir connosco estos momentos, e seguiremos moi pendentes da tua trayectoria. Grazas a vos como sempre, Ana.